Ribeira será un dos 30 concellos de toda Galicia nos que a Xunta desenvolverá actividades para festexar o Día da Xuventude. Será o domingo 26 de febreiro en xornada de tarde, na carpa multiusos existente a carón do mercado municipal. Entre as actividades que se lle ofertarán aos mozos atópanse distintos obradoiros con temáticas variadas, como é o caso da alimentación saudable, concienciación ambiental ou talleres de igualdade, entre outros. É unha actividade que se vai realizar o 26 de febreiro e que inicialmente a tiñamos tamén enmarcada no que vai a ser esa fin de semana de Antroido Pequeno no noso concello e queremos agradecer á Xunta de Galicia, ao Departamento de Xuventude, que entre esos 30 concellos que vai a percorrer esta actividade, eles irán Ribeira, non? É verdade que vai haber, dende as 4 da tarde ata as 9 da noite, múltiples actividades enfocadas a moitísimos ámbitos, non? Dende concienciación ambiental, ata gastronomía saludable, lecer educativo, talleres tamén para fomentar a igualdade de xénero. Tamén haberá un apartado para a música, coa actuación do músico local Dani Recho. Teremos unha actuación de un rapaz local moi bo que cada vez vai o chaval encamiñándose máis hacia arriba, como ten que ser, Dani Recho, que nos amenizará ese día. Esta é unha oportunidade tamén para darme a coñecer a min, que vou aproveitar. É música urbana, pero creo que é para todo o público, pode vir quen queira realmente. Estou agradecido tamén polo Concello de Ribeira por darme a oportunidade e a disfrutar e a pasalo ben.